Ayer estaba hablando de cómo no grupo dos sete que fixeron a denuncias con Suárez, o Partido Comunista de Galicia, que foi o secretario de organización, se me acordo mal en aquel momento, colocou a un galego que non era comunista, que era Valentín Paz Andrade, representando a Galicia como nacionalidade histórica, entre os sete que negociaban con Suárez. Sabes algo disso? Hombre, claro, eu metín a Valentín nisto, digo. Vamos a ver, nos fixemos un tinglao, unha rede de Xunta Democrática, e eu organicei directamente a de Vigo, incluímos a Valentín Paz Andrade e a Víctor Moro e outros. Estuvo tamén Alfonso Alcántara, Barbó, que xa morreu, unha serie de persoas conhecidas do ámbito cultural, do ámbito profesional e da burguesía, porque tiñamos ese gusto de buscar alguén da burguesía que non era a burguesía aperturista do régimen, era da burguesía que era democrática como anterioridade. Porque a Andrade, bueno, ese é un atentado na época da República, porque era anarquista, pero era do Partido Galeguista, ¿no? Que formou parte do Frente Republicano. E votando en man de Valentín, primeiro para presidir a Xunta de Vigo, logo a Xunta de Galicia, fixemos depois da Revolución dos Cravos unha xuntanza en Viana do Castelo, e logo enviamos as negociacións de Madrid buscando sempre un representante que fora aglutinante dos galegos demócratas naquel momento, pero é que non sei que pasou, bueno, sí sei o que pasou, todos os que se asuntaron con nós para loitar contra a dictadura e para clandestinidade, ningún, casi ningún prosperou políticamente. Isto cambiou o que ahora se chama clase política radicalmente, que é un término que a mí me parece bueno. E o motivo é o seguinte, que a xente que vale para unha cousa, non vale para o que ven despois. Non digo negativo, porque é moi importante que houbera xente, esquerda, galeguista, en fin, de todo, tamén de dereitas que foran centristas, como se empezou a decir, etc., para que se traballaran esas institucións que acabamos de crear. Ah, pero esa xente non valía para a loita da clandestinidade. Non valía. Ou se estuvera nesa loita, estaba no segundo plano. Unha vez que preguntaron a Paco Frutos por que o que fora ministro de Franco, ¿no? Que presumía haber estado no presión de Cataluña, de Aznar, sí. E entón, lle dixo Paco Frutos, non o coñecín, claro, xente que estaba na periferia, que adquiriu certa experiencia con nós, etc., e logo, sin unha política, neste caso, no Partido Popular. É dicir, eso non só no caso, no que estamos, é que históricamente así, dice, a revolución devora o seu dirixente. Claro, é que non, os dirixentes non valen para as fases posteriores, son absorbidos, e tampouco queren, muitas veces, porque realmente, cando a mí non me interesaba facer carreira política e eludín ocupar cualquier posto desde o momento que tuve unha posibilidade, me desinteresei, etc. E tivo que vir outra xente. Alguns dos dirigentes da clandestinidade continuaron xogando un papel político. Home, o máis coñecido é Vicente Álvarez Areces, Tinín, que foi o dirigente do partido e do movimento estudiantil en marzo de 68 en Santiago de Compostela. Acaba de xubilarse prácticamente como presidente polo PSOE da Junta do Principado. Que foi o que fixo esta foto. Que foi o que fixo esta foto que é do 68. Porque era o que movía a todos os estudiantes. E ese é o compañero meu da dirección do PSOE na clandestinidade, pero é unha excepción. É dicir, en general, incluso na esquerda surden, non digo outra xente, sino incluso outro partido que estaba no segundo plano durante o franquismo, ou ben dedicados pois, a cultivar a ideoloxía, en fin, determinados aspectos que logo resultaron importantes, por exemplo, no caso do nacionalismo, e que logo resurden cando se presentan as eleccións democráticas. E, de feito, se produce un cambio de hegemonía na esquerda do PC ao PSOE nas eleccións primeiras, no ano 1977. Tamén porque o PC pertenecía ao Movimento Comunista Internacional, había unha crise nese sentido, etc. Pero tamén porque ao cambiar a situación, moita xente que nos apoiaba na clandestinidade, despois apoiou o PSOE, que nace nas primeiras eleccións democráticas.
Al final, la clave de todos estos fenómenos hay que buscar una base, en el fondo, ¿no? Una superficie, una base social. Entonces se produce un cambio de los que están en una política. Por eso que los que estábamos a tela no nos consideramos vocacionalmente políticos. Simplemente pensando en base de época, buscamos una lógica, ¿sí? O una revolución. Bien, ahora os toca. Hoy se ha hecho la primera pregunta para el. Yo quería tratar un tema incómodo, no sé si igual te responder o no, pero ¿en qué consistía la tortura y cómo se ejecutaba? Porque entiendo que podía ser física o psicológica para que usted pues delatase la información. ¿Qué? ¿Para los dos? Claro. Vamos a ver, ¿eh? ¿Por qué no la tortura? ¿Da usted su permiso? No. El tema de la tortura, yo en principio. Me contaba un casocito, ¿no? Eu, en principio, o meu caso estaba indocumentado porque os compañeros que salieron antes teníamos que pasar legalmente ante un suiz, denunciaron o que estaba pasando conmigo, e logo tamén denunciei e atopamos un suiz demócrata. E abriu un expediente aos policías que nomeaban, están por aí todavía. Y entonces eso resultó amnistiado y nos fue comunicado. Yo comunicado a los restantes, yo seguía preso, no me enteré de esa comunicación porque no me enviaron a cadea de efecto de que los policías que nos denunciamos pues resultaron amnistiados porque el 95 aniversario de la exaltación del generalísimo, pues hubo una especie de amnistía de delitos comunes y ahí eso salvó, cerró, pechó un expediente en lo que estábamos tres policías que eu denuncié y que nos denunciamos. Entonces, eu non son moi partidario de falar demasiado e estuvemos vendo que na querella argentina se meteu alguna xente tamén a falar de eso e os vi na televisión e falan moi pouco. ¿Por qué? Porque pensamos que no hay un grado de interés en hacer justicia sobre esos casos. Porque el problema de torturar, como es un delito de lesa humanidad, es un problema de hacer justicia y de reparación y de restaurar a verdad. De verdad, de justicia, de reparación, igual que el desaparecido de la guerra civil. Entonces, ainda a todo paciente do PP que dice, bueno, pues sí, claro, tienen derecho sus familiares a que tengan un entierro digno, ¿no? Los que están en las cunetas. Pero no hay ese mismo interés con los que fueron a mayor tiroteados o torturados. Ese ambiente no existe. Entonces, el problema es que si yo cuento eso en detalle, que pues, se preste a sensacionalismo y morbo. Y morbosidad sobre el tema. Y noté que estos, como que falamos, Paco Latón y otros, na televisión, más bien falaban, hacían o que fago, contar alguna anécdota. A mí me hicieron a reportarse, los faro de Vigo, las páginas, con fotos y tal, e insistían, no tema, o jornalista, un amigo de aquel, Fernando Franco de aquella época. Y yo conté una anécdota, porque pienso que é o momento de contar todo con claridad, ainda que hai textos por aí, é cando é sede judicial, porque no caso dos desaparecidos durante a guerra civil morreron todos, pero no caso dos torturadores están vivos, están aí. En Vigo e Ourense, concretamente, con algún momento me atopado alguna vez, etc. E entón van a ser xuzgados. Se vai a conhecer a verdade sobre o que se facía nas comisarías e nas cárceles franquistas, vai a reparación para víctimas. Claro, moitos de nós, creo que non é esa maioria, algúns que non queren nin oír falar do tema, e outros non temos ninguna necesidade personal, nin de vinganza, nin de nada. É dicir, no sentido que, ademais, sempre é un pouco costoso emocionalmente recordar iso, sempre costoso emocionalmente, e o faríamos con gusto
Sí, o sí, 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 los temas de memoria histórica pasan de la justicia argentina a la justicia española, es decir, ante un juez. Y además, en un caso, es que hay textos, hay fuentes, tanto para retomar el tema desde el punto de vista judicial como fuentes históricas, porque yo redacté unos folios que salieron de la cadena de Ourense pues, a través de mis padres, un abogado, o sea, no recuerdo. Que luego fueron parcialmente publicados, porque tengo que recuperar el texto completo de archivo do PC. Y nada, por no eludir completamente el tema físico de las cosas. Hay a diferencia de palizas, malos tratos, y la tortura es sofisticada. A mí, las cosas así más brutas, pues fue a cigüeña y sobre todo quirófano. Foi un adulto que me pudo ter deixado inútil nunha silla hasta de anoche. Pero bueno, se quedaría para outra charla posteriormente, pero ante un suiz, ao momento que eso sala a luz completamente e simplemente pues, haxa un orden de detención contra José Manuel Rivera, como se chamaba o José Manuel Orbán e Serafín González, policías que andan todos eles por aí e que aparece na documentación judicial que nos conservamos pois, por lo menos na fase de investigados o imputado que se lleva. Como vedes, facer historia oral non é tan fácil. Pero que sí que podes contar, que eu creo que non acabaste de contar, que non me interesaba, era como se produce a detención do 71, porque isto foi a Ourense, non? No 70. No 70. E a do 72, ali vivo. Non o que pasa después de comisaría, sino que estabas facendo ti para o Partido Comunista, que Galicia facendo un momento, e como te localizas, se sabes. Bueno, esa factualidade do que te leva a comisaría. Vamos a ver, son dos casos... Por que te prende? Dos casos por actividade sindical. Vamos a ver, no caso de Ourense... Bueno, con Manuel Peñarrey coordinamos unha rede na provincia de Ourense de campesinos construída por min viajando por toda a provincia en base aos guerrilleiros que quedaban dos anos 40 e aos puntos de apoio da guerrilla principalmente en varias zonas de Ourense, no Ribeiro, na Limia, en Berí, en Bande, en Valle de Orra, nunca eran todas. E entón simplemente o que ten de salir á superficie é que a parte das octavillas, polo non pagar da cota empresarial da Seguridade Social Agraria, os meus compañeros me pediron para unha aldea de Berín, Mourazos, unha octavilla por un problema dun cura facha, pero non sei se vive todavía, que ainda sigue sendo facha. E entón era un solo campesino, que era o que levaba o contacto con nós, e a octavilla, como facía referencia a un tema moi local, permitiu-lhe a policía preguntar quenes estaban contra o cura ali e deron con este rapaz. E logo con xente no resto de Berín, noutros lugares, na Limia, e chegaron á capital de Ourense. E simplemente algún falaron, pero como eu na clandestinidade teníamos un nome falso, eu era Simón naquel momento. Entón, a min, eu te busca captura por outra caída en Vigo e non sabían que andaba por Ourense, da que eu andaba con meu carné de identidade na pensión. Unha delas, ademais, compartín habitación con un que estaba estudiando para a policía e logo foi confidente da policía na Universidade de Barcelona. Ah, son pequenas historias. Un día, ainda a atropella de pouco, acabou un mal de policía, anda medio todo por aquí, nas ruas de Santiago, anda medio todo. Bueno, pues entonces, él se enteró, después yo me dice, no, a mí quién era él, andábamos todos ahí muy, muy mezclados. Y entonces, nada, de momento no sabían más que un tal Simón, con las características físicas. Bueno, fue una caída muy violenta, o sea, empezaron golpeando mucho, machacando mucho a gente. Vi gente de Vigo, cuando se dieron cuenta que el tal Simón era Carlos Barros, e entón, os de Vigo viñeron como expertos en tortura e interrogatorio. A parte dos nomes que xa dixen, estaba Nieto, que morreu, e lle dixo a Carlos Núñez, o irmán do Núñez, xa de Foriato.
que era meu compañero, e dixera, dile a Carlos que lo quiero mucho. Así é. Entonces, se nunca van a ir para ir, decía él. Porque él estivo dirigindo-os dende as oficinas, os interrogatorios e as súas diferentes partes, e non cedeu hasta o último momento. Hasta que eles tiñan a certidume de que non ia a decir nada. Entonces, nese sentido, pues, sona un pouco así paradoxal, non? Esas declaracións de amor premorte, porque logo morreu, era un tipo xa maior de todos eles, que era bastante novo, él e Benitiño, que era apreciado o comisario do ese, que se autoconsignou ali. Toda unha historia que combina mellor reproducila máis no seu detalle. Entón, como chega a mim? Pois non lo sei. Eu estaba nunha pensión ali, e certo, con meu nome, eles non tiñan cruzaban datos, non tiñan a posibilidad de utilizar registros, etc. Era todo moi, moi precario. A policía era moi mala na época franquista. O confiaba todo a outra violencia. E entón, como chega a mim? Por parte de algún dos meus compañeros que podía terme localizado. Non sei, había un tipo ali, do que sospeitamos, porque era unha persoa que estaba con nós e se movía en toda a provincia, pero ele estaba na clandestinidade por outro motivo, era un pequeno roubo, era un pequeno delincuente. E sempre tivemos a sospeita de que ele podía ter sido, en algún momento, o punto informativo para que a policía chegara a mim. Pois non sei como chegaron a mim. O que si é certo é que me detiveron pistola en man dos tipos. Eu viña de regreso nunha reunión coa dirección do partido na clandestinidade que asociamos nos arredores de Santiago, onde estaba... De Ourense, non? Non, desde Ourense, de Santiago, a reunión de toda Galicia, da dirección do partido na que estaba vigente. Tení, e tamén Centro de Ferrol, Geluco, etc. E entonces aí dixen, bueno, hai unha caída en Ourense e a mí me pode quedar un tres. Pero nadie me dixo nada. Me volvín sabendo, no tren, sabendo que podían estar esperando. Por lo tanto, hubiera tido algún contacto previo, me empezó a caer os camaradas, a base da época, previamente. E nada, eu tiña unha decisión tomada de quedarme, non? Eso é obvio, non me veía exiliado, nin cousa parecida, e quedarme e aguantar o que viñera. Pensando que a mí non me podían localizar, ou sí, que cando cheguei a casa había un tipo con unha pistola que logo me di conta que como non había brigada política social en Ourense, viñeron os de Vigo e botaron manta a policía criminal de Ourense. E o tipo estaba todo o rato movendo o cargo da pistola, etc. Ou para asegurarse de que tiña bala na cámara. Tuve que eu tranquilizado, me vou empezar o tío no primeiro momento, en calquera momento, como ainda fumaba daquela, pedí un pitillo e me puse tranquilamente a fumar ali, tratando de que fulano se tranquilizara. E iso por que debido? É debido porque a fama me precedía, non? E entonces, sobre todo, bueno, porque xa tiña un bo expediente policial anterior, non? E entonces, como si hubieran detido, pois, eu que sei, a Santiago Carrillo... O Luxe. Sí, a Santiago Carrillo sin peluca, eu que sei. E entonces, en ese sentido, moi nervioso. Non sabe que tiña máis medo, non? Pois sí, de temblado. Non sabe que tiña máis medo. E logo, o que sí podo decir é que eu teñamos asumido que podía pasar eso, os dirigentes, o asumido, primeiro momento, recordo que Pilar Rago, que era a miña a jefa de organización do partido na universidade, naquel momento, me decía, cando eu estaba empezando, me decía, a tortura se aguanta. E me facía referencia a un libro de un periodista francés que foi torturado en Argelia, e que insistía neso. E ese libro, e perdi a pista que outro día, que era un deles, me dixo, teño ese libro, eu un día teño que buscar a librería de Bello para conseguirlo. Pero tiñamos a idea de que nos podía pasar e de que se podía aguantar. E tamén, o PC, en ese sentido, era o partido dos executados e dos torturados.
Entonces, y aguantaba, los dirigentes por lo menos aguantaban, tuvimos eso. Y yo, a mí me dieron, por falta de experiencia, los policías de Ourense, que me prenderon, o cual era que podía ser peligrosa para mí, me dieron oportunidad de situar el ambiente no meu favor desde o primeiro momento, a pesar da miña mocidade. E que eu fixe unha especie de declaración previa de intencións de por que non lles iba a decir nada. É dicir, lles decía, si vos dou unha uña, queredes o brazo inteiro. Entón, lle expliquei por que eu estaba nestas cousas. Falei de meus pais, da clase traballadora, dos sufrimentos, e todo eso, e fixe un discurso ético-político que eu sentía realmente, ¿no? Que os colocou un pouco a defensiva. Porque, claro, para conseguir resultados e que o detido entre en pánico, os golpes, e practicando unha psicología moi agresiva, ten que entrar a quedar aí hostias no momento que entra ali, e unha presión psicológica fortísima, e todo iso. A mí me permitiron estar como estou agora, estar ali explicando o resultado, etc., e todo iso. E non quereron en ningún momento que pudiera cumprir eso que les prometía a eles, non decir nada. E de feito, como nomeei a meus pais, despois me dixeron que os traían presos dende Vigo, entre outras moitas cousas, ou como colgarme de unha viga, tamén ofender daño a meus pais. O tema dos meus pais me fastidiaba, pero o asumía, porque eran meus pais como eran xente dura e sei que non habría maior problema. O de colgarme dunha viga non creí. Simplemente fixe o meu cálculo, porque desde o primeiro momento tratei de actuar con moito rigor de por exemplo, nas horas de sono para estar ben. Por exemplo, antes de cada interrogatorio pasar polo baño, porque xa pasaba por unha experiencia de alguna paliza en Madrid, mundo de cinter e todo eso, claro. E eso, como hai un problema na relación cos interrogadores, hai un problema de quen está por riba de quen, por lo menos moralmente. ¿Quién está por arriba de qué? Y eso destroza la moralidad de lo que está preso, claro. Si alguien más llueve ahí, que aproveche. Entonces, ¿qué pasa? Pero que acabe de hablar. Bueno, y entonces, en ese sentido, un cefalio, un fatigo cápsulo que podía salir la diferido, pero no muerto. O sea, quiero decir, un cálculo político. Es decir, que a pesar de que aún ser eudorense y estar en nuestra captura, pensaba que conmigo podían empregarse más a fondo que con mi querido amigo y compañero Manuel Peñarrey, que no tenía cartel, no tenía nadado, permitían cambiar detrás de trusera a comida, hasta estuvo, que era un patriarca galeguista. Visitado, pero otro pedrallo me iba a visitar en una foto de él allí en un pasillo. Entonces, con Manolo Peña, pues, era un médico de todos sus países conocidos en la provincia, conmigo pensaba que, como era muy noble, como era además de Vigo, que no era de Ourense, podían conseguir más resultados. Entonces, la idea es: puedo salir ferido, pero no muerto, ¿no? A que salga muerto. Y conforme me iba haciendo cosas diferentes, sempre iba un paso por diante de él, pensando que despois do micrófono iba a vir ao tema das corrientes, que como sabía, porque máis ou menos falaba algo, non se falaba moito, pero algo se falaba, que o estaban ponendo en práctica, por lo menos en outros lugares de España. O que non sabía en ese momento, e iso descubrí non hai moi pouco, e é que no tema do quirófano me romperon unha apófisis, me estuvo doendo durante un tempo na palma, a segunda vértebra transversal dereita, apófisis transversal dereita. E nem outro día, por casualidade, buscando, que iso pudo suponerme pues, perder a movilidade do corpo na mitad baixa. ¿No? É o que pasa cos accidentes, tamén cando se rompe, aí o afecta a la mitad.
todos. E logo comentei a Manuel Peñarrey, e eso sabía da cara, pero nunca mo quiso decir. Xa sabía que isto cuideches, porque o quirófano consistía en... non era, non existía como a maior o tema das corrientes que non mo fixeron ningún aparato, ningún conhecemento técnico. En unha mesa se ponían de espaldas con a mitad da espalda fora, non? E panza arriba. E logo se ponían en riba a túa coa rodilla nas canillas, dando un puñetazo, xa fixero de menos. Pero a parte máis divertida, porque na mesa que estuveras horas así, se producía un shock. Eu, de feito, unha das recordo, non sei canto tempo me tuveron, porque unha das veces me sacaron, me tumbaron no chan, porque non me mantiña en pé, e me dixeron se quería falar, non? E dixen que non, e me volveron a meter, e xa non teño recordo posterior de que me volveran a sacar. Xa non sei canto tempo estuve. Sei que tuve 6 ou 7 días, e non sei canto tempo estuve e obviamente perdí o sentido en algún momento. E entonces eso tenía que decir eles. Foi a fase, o plato forte do que me tiñan reservado pola experiencia de outras veces, etc. E estuveron hasta que, se a persona se desmaya, e todo eso, pois, chega un momento que volven a estar nesa tesitura de se nos morre, que facemos con él, ou se ou non, entendes? Entón, o tema que diferencia a tortura en España, neses anos da tortura en América Latina, nun país, en América Latina, por exemplo, en Argentina, Chile, Brasil, non lle daba igual que morreras ou que vivirás. E aquí, ainda, non era así. É dicir, polo menos, no tardo franquismo. Obviamente, no primeiro franquismo de todo, claro, que torturaban por gusto e na época do franquismo torturaba para obter información principalmente e para provocar caídas. Conforme chega, cando chega o dirigente, o que trata, se lle fai a boca agua porque pensan toda a información que poden obter da estructura do partido e do lugar onde está o multicopista e todo eso. Cosa que eu non sabía porque se levaban moi paralelamente. Por tanto, o tema é, mira, os que eran, eu me fixei, os que eran traballadores aguantaban a puro hueso, non? E os que éramos intelectuais aguantábamos utilizando a inteligencia emocional, con inteligencia. O sea, tratando de estar por riba deles, porque eran bastante primitivos, en general, intelectualmente, e quedar por eles, por riba deles, éticamente, é utilizar sempre a inteligencia, sobre a base de manterte ben físicamente, na medida que depende de ti. Porque tamén nos tiñan ali nun zulo nunha cousa de un metro cuadrado ou algo así. Pasaron outros compañeros no meu e iso foi a miña celda na maior parte do tempo. Para mí era un descanso estar ali. Me ponía en ovillo, ali e dormía, pero tiña que estar de maneira de que se entraba pola porta, eu colocarme de pé rápido para me horrorizaba a idea de que me levaran a rastras ou non estar preparado para cada paso. E cando salía do interrogatorio, reflexionaba, baranaba, como se decía nas cárceles, non sei se agora, todavía sobre o próximo que podía vir, tratando de manterme firme sobre a base de que eso que facían algúns. E deulle conto isto, pero non lle conto aquelo. Pois, no caso dun dirigente, é moi complicado. E aparte que a mí me parecía máis fácil, porque que é o que conta se me dan conta. Unha vez que se rompe a resistencia e entras en pánico, fan de ti un pandeiro, non? O sea, e entón se trataba de avanzar dende o principio, e asinar unha declaración dicindo non, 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 non a todo, cosa que logo recuperei, porque no Arquivo Histórico Nacional me facilitaron 100 folios, etc. Pero tamén vos digo unha cousa, que me quedei, porque aí non aparecen os informes policiales, que podían ser máis interesantes, aparece toda a documentación da represión, diríamos. E son documentos donde por a linguaxe que emprega, non somos nada. Os detidos non son nada.
redes. Por eso facer liberalismo, que é algo máis que ele, é moi importante psicolóxicamente. E estuve vendo as declaracións dos meus compañeros e non seguí, porque tamén a mí me costa bastante reproducir todo isto, e sería moi importante que estaría disposto a facelo por a causa da justicia, da reparación e da verdade sobre a represión por parte do franquismo. E logo salín dali, como decía Manolo Amor, Deus, decía, e gustaba decirme esa cosa metáfora, como o César a la vuelta de las galerías. Porque unha vez que lograra, non triunfante, totalmente triunfado, e de feito os perdonei a vida, porque me vi Orbán, eu non sabía que os meus compañeros Camilo Dios e Augusto Valencia e algún outro xa denunciaran ante o suiz que non recibía o que estaba pasando comigo. Então, mandaron a este Orbán, que era o meu parro, está aí, é abogado de Mourense, e a decirme que iba a facer, se os iba a denunciar. Eu dixo, que soltei o que facemos todos. Soltaba sempre uns discursos aí, intelectuales. Le expliquei que eles eran un engranaje do sistema, que non sei que, o que quería salir. No, me cheguei, digo nomes todos, igual que fixeran xa un mes compañero. E outra vez, outro truco final, xa, cando pasaba a parte peor, creía eu, parecía que parara. E eso sí que foi doloroso para mí, porque o tal Nieto viu con un tipo vestido de traxe, con un charquito, por eso toda esta experiencia nos hizo cambiar de look inmediatamente, un tío de traxe, de corbata, que non apareciera para nada. Realmente, o amigo de algún policía mío, ni siquiera era la policía, apareció una puerta de celda, diciéndome, Carlos, ya tienes que explicarnos de una vez cómo funciona la organización del partido. Y expliqué que eran que hacer y dos partidas de la socialdemocracia que de ley. Por lo suro de verdad. Y estoy explicando y cómo esto y cómo aquello otro y votando siempre más de ese recurso que utilizaba, que era facilidad de palabra, que nos servía para todo, ¿no? Yo voy a decir a Pablo Iglesias que es paliante y no utiliza la facilidad de palabra, que no es tan guapo como otro. Supoño que Pedro Sánchez e outros así que saliegan coa planta que teñen. Eu sempre utilicei a facilidade de palabra tamén porque me estaba enfrentando, non estaba na de General de Seguridad de Madrid, me estaba enfrentando a moverse con xente con pouca experiencia. Non foi a única detención política que hubo, en fin, no tardo franquismo, en moverse, moi, moi traumática, o sea, en proporción incluso que pasaba en Vigo coa detención de traballadores, o Dourense foi dunha brutalidade extrema. Dunha brutalidade extrema, en definitiva, se trataba de pagar a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que é algo que sacáramos nós, e anos despois, a Comisión da Brega, me decía Francisco García, o alcalde de Gallariz, alguna vez que me invitaron ali para falar do tema dos judeos, me decía que logo eles continuaran eso, etc. O que nunca dei que eso fora iniciado por o PC e por as comisións de campesina e que fora algo tan costoso. Ese dereito, que era un dereito importantísimo, era unha cantidad enorme de dinheiro tratar con empresarios os labregos porque pudieran ter unha seguridade social, era unha reivindicación, en fin, importante. Na época do franquismo, todas as reivindicacións eran importantes. Bueno, ao final, para mí, máis pensaba. Sí, e aí teñen máis preguntas. Cantas preguntas máis hai? Solo una, dos, porque hay que asustar el tiempo. Dos, solo dos. Javier, ¿tú cómo te llamabas? Jacob. ¿Eh? Jacob. Jacob, sí, perdona. Te falo, Jacob. No, bueno. No, falate primero. Quería hacer dos preguntas. Y antes de eso, una pequeña reflexión, señor Rubí. Acerca de la reflexión y la tortura, que es el tema que había un compañero a ver, que usted tiene esa visión, acá respecto, los esos temas sería mellor tratalos dentro dun proceso judicial ou é o que vostede le gustaría. O sea, estou de acordo con esta visión, iso ante todo.
pero entendo tamén que ten un interese histórico moi importante no que afondar sería bastante interesante para nós, non queres tampouco convencerlo de nada. É verdade que hai un problema que vostede comenta, que vostede xa comentou, que é o problema de caer no sensacionalismo, no morbo, incluso, non mencionou, pero no victimismo incluso, pero que, a pesar de todo isto, creo que desde o punto de vista historiográfico sería interesante, tratando desde un punto de vista científico, posible non caer en todas. Deixando isto a marxa, as minhas preguntas, a primeira sería, bastante simple, como era correr diante dos grises, unha frase que se repite moito ainda a día de hoxe, como era a sensación. E outra pregunta é acerca da legalización do Partido Comunista. O sea, usted mencionou que nun inicio, isto non tiña ni idea, que nun inicio non estaba contemplado a legalización, sí, bueno, eso sí, que a legalización do partido estaba contemplada para o Partido Socialista, por momento, e que, bueno, posteriormente sí que se legalizou o Partido Comunista. Isto pode ser, bueno, aparte de que evidentemente non se quere legalizar o Partido Comunista, pode ser que o Partido Comunista xa se sentise moi cómodo dentro da clandestinidade e tampouco interesara 100% a legalización ou era algo secundario, quizás, pregunto. Pero como podes decir, imaginar, que nos sentíamos cómodos na clandestinidade cando vos conto durísimo que era isto para nós e non digamos para a nosa familia? Como? Hai que facer unha historia humana, o sea, sabendo que a historia son os homens, non son categoría política ni institucional. Eu xa expliquei, respiramos aliviados, incluso os que estábamos máis metidos, aliviados por non ter, por poder volver a unha vida normal e non ter que estar, sabíamos perfectamente que estamos defendendo os intereses de todo, ponendo a cara a todo o mundo e o corpo e todo máis. Como alguén pode pensar unha cousa así? Esos son o tema dos conciliábulos e a deshumanización dos comentarios políticos que por outra parte, a historiografía está un pouco a marxe deso, que a mí parece éticamente indeseable. Ou, empezando polo propio Carrillo, Dios mío, e polo propio dirigente, volver a España, ter unha casa, poder andar pola rúa, que os seus fillos podan ter unha vida normal, os exiliados, claro. Iso, por favor, iso hai que prolongarlo. ¿Prolongarlo para qué? ¿Por qué? Home, se podemos conseguir un cambio máis serio, sí, se non. Logo, o tema dos grises, eu neso teño unha especial experiencia porque estaba anteriormente a isto que falamos, ao retorno a Galicia, eu fui moi de ir a Complutense de Madrid, bueno, porque estaba en unha castellana, pero iba con frecuencia a comer ao comedor do seu, no campus, actualmente era Complutense, o edificio está máis ou menos igual. E entón, máis ou menos, me avisaba ou me atopaba e había continuas, diríamos, escaramuzas, entre comillas, entre estudiantes e policía armada, non? O sea, os tíos grises, a policía armada daquel momento. E iso participei de máis, porque entre iso, ir a manifestacións todas as que me enteraba, me prendeu dúas veces, unha diante da embaixada dos Estados Unidos e outra en Cibeles, unha manifestación do movimento obreiro juvenil, xunto coa filla de Camacho, prenderon os dous ali, botando vallas no medio da castellana, estas cousas. Era o máximo que chegaba a nos, que éramos bastante difícil. Entón, o tema dos grises, donde se deu foi no campus actualmente da Complutense. E hai fotos. E iso era, non tiran da cabalo ou a pé. Cargaba. E decíamos, desertores de la nada, ou aprendiendo ali, non me acordo, era iso. E logo, lle cantábamos eso del ejército del Ebro, unha noche, o río pasou, hai Carmela, hai Carmela, ¿no? O lumba, la lumba, la lumba, mba. Entre, son das que máis me acordo, en un tal Cozas, que era un anarquista, que estaba, debía estar todos os días. Normalmente me enteraba, iba, lle tirábamos pedras, e eles viñan, ven coa porra,
ven da cabalo detrás nosa. E iso mantiña, digamos, un clima de loita e así. Eu era, de rapaz, era non, bueno, algo traste, pero non demasiado. Porque como me dín os que me coñeceron do barrio de Colla en Vigo, me dediquei a estudiar moi rapidamente. E non era nada hábil. E cando tirei a unha pedra non chegaba a ningún lado. Siento unha rona, non sei unha vez, que subían eles, con casco, dentro de que decir, pola escalera, e tirei unha así vertical que lle pudo ter caído. Pero daban casco, eh? E de todas maneiras, mira, as manifestacións, no franquismo estudiantis e obreiras e todo, eran grupos pequenos que se movían dun lado para outro. A única que parecía unha manifestación de verdad foi a de maio do 68, cando salimos despois do recital de Raimund da actual Facultad de Xeografía e Historia, e marchamos todos juntos un tramo hasta chegar á Avenida da Complutense. Entón, eu era dos que máis agarraba eso, que hasta creo que foi o primeiro que lancei o berro de se viene a policía, non nos moverán. Entonces, pero el logo viñeron e me acordo porque os piñeiros que agora están enormes estaban recién plantados e escapamos por todos os lados. Eso é o problema que tiña. O problema que tiña é que dábamos saltos, ocupábamos a rúa e logo escapábamos. No cual eu me fixen moi experto. E, de feito, unha vez en Vigo, trouxemos a Xunta Democrática de Galicia, esta que falei, non estaba Don Valentín, pero sí que estaba García Bolín, de Democracia Cristiana da Coruña. Entón, tuvemos no telo aí de Vigo unha reunión, xa nos reuníamos un pouco así atrevidamente, etc. E viñemos en manifestación pola Avenida de San Miguel, actual Avenida de Castelao, e ao chegar a Travesa, tamén se me ocurriu a mí decir, venera, non, decíamos, aí decía outro lema distinto, de policía, detente, Asunta está presente, cargar, hai foto, porque así son José María Mella, ahora profesor na Autónoma de Madrid, hai fotos de como cargan, entón, claro, éramos unhas dúcias de persoas, era o máximo que se conseguía naquela época. E que pasa? Que os que tiñamos experiencia de dar saltos, inmediatamente nos metimos entre os coches. E a García Bolín, creo que a Carlos Montero, tal vez, era un chavos aquí, non? Estaba aquí. Exacto, aí foi no de Rally. Además, que nos organizou Arturo Mora, que me reúno, era compañero meu de Ingenieros Industriales. Entón, lle deron un pau a Dios que eu tiña moita experiencia. E así, na diante da embaixada, como é Yanquis, democracia sí, Yanquis no, e todo eso, fuera los Yanquis de España, e todo eso, pois me colleron un portal. Me metieron un portal con mala sorte, me colleron, e aí me deron, aí me deron forte, aí foi cando os tintes, me deron unha paliza boa, con odio, con saña. O sea, me deron con odio vos, policías armadas. O informe do Policía Armada que me prendeu en Cibeles era unha xente coitada de todo. Fixe un informe ali que estaba botando berros, berrando en unha versa ali no medio da carretera, no medio da avenida, e todo eso. E, en fin, é verdade, a policía era un posto de traballo en ese momento para xente que viña do lugar das cidades, claramente. Por lo tanto, así era. Se me permites unha cousa, porque detrás desta pregunta e desta conclusión, do que eu sempre dicto cos alumnos, que ti acabas deixando claro, que unha cousa é a historia e outra cousa é a xustiza. Os historiadores nunca podemos facer xustiza. Pero, justamente nun caso como este, digamos, o asunto está moi cercano. Hai posibilidades de xustiza. E, por tanto, se pode falar de xustiza, a historia ten outro papel, diferente. Que, no fondo, non está de tocar. Bueno, sobre o tema da pregunta, eu me comprometo aquí. Podemos, eu preparo e facemos
unha grabación ou unha clase sobre o tema do o un TFGA. Sempre estou dando isto. Digamos, ideas para que fagan TFGA. Se queréis, ademais, pues, podo facilitar de algún outro compañero do meu daquela época, tamén que pasou por eso, e aceptos de investigación. Ora, logo, aceptos de justicia, verdad, de reparación, pois iso dependemos de como evoluciona o da memoria histórica. A mí, eu sigo, sempre digo, aí hai algo que hai unha reflexión moi profunda. Eu tan pronto se queira empezar, serei naturalmente dos primeiros, independientemente da miña situación administrativa con entre outras cosas, porque vou a continuar con o traballo académico. Vamos a última pregunta. Javier. É unha pregunta, é unha concisa, despois varias ramificacións. A pregunta é... É un árbol. Como que... Un feixe de preguntas. A pregunta é que na teoría, no discurso reconciliador, que había que reconciliar? E despois, reconciliar significa equiparar víctimas con verdugos? Mira, reconciliar é principalmente o mando da guerra civil. É dicir, pensando de que seguían perder, que, asumindo que perdéramos a guerra civil. Ya, perdimos a guerra civil. Entón, se queremos conectar coa nova generación, xa non lle vai importar nada a guerra civil, e do que se trata é de reconciliar os españoles ao redor da reivindicación da democracia. Porque había moitos datos que indicaban que sectores dos gañadores da guerra civil empezaban a estar de acordo con superar a situación de dictadura e chegar a unha situación de democracia. Sobre todo, é unha decisión, en primer lugar, militar. Obviamente, porque se acabou. O PC, durante a Guerra Civil, era unha organización armada, ¿no? E controlaba boa parte do exército republicano, e logo foi, durante a guerrilla, unha organización armada. Era como un outro lugar de América Latina, era aceptar a vía pacífica con todas as consecuencias. E logo, para sacar o tema da Guerra Civil, das fábricas, dos centros de estudios, do mundo da cultura, para captar para a loita contra a dictadura a sectores desgasados, digamos, dos ganadores da guerra civil. E iso deu un resultado fantástico. Javier Pradera, o país, conta moi ben. E por que? A dirección do PC sabía perfectamente que empezaran os movimentos no ano 56 en Madrid, e eran fillos todos de franquistas, ¿no? E iso foi moi importante para o movimento estudiantil e para todo, porque a guerra civil a perdimos e logo mataron a miles, e a perdimos, e non se pode seguir coa guerra civil que está perdida e con unha estrategia política de derrota. E si, e hai que coller e empezar a traballar, e é subir a experiencia rusa, que foi o que legalizou esa idea da reconciliación nacional, porque en aquel momento ainda se estaba na Terceira Internacional, e bueno, estaba, si non Stalin, que morreu no ano 56, ainda estuvera Stalin eso, e eso xa o deixara teorizado Lenin, o tema de como traballar dentro do zarismo, dentro das estruturas do sistema, en fin, totalitario, para promover un movimento de masas sustituindo o protagonismo da loita armada polo protagonismo dos movimentos sociais. Máis? Entón, significaría, unha desas consecuencias que dixiste ti, significaría aceptar o réxime franquista? Bueno, eso se facía para poder derrocar o réxime franquista. Claro. Para derrocarlo. Eu sei que é moi difícil de entender desde un punto de vista de ideoloxías etiquetada. Eso foi un cambio de estrategia para poder tumbar o réxime. Déxame, para aclarar isto, para contemplar isto. Houve incluso unha extinción do Partido Comunista, que se chamaba Bandera Roja, onde estaba a súa lectura, que indo máis alá, e ademais o fixeron, nas eleccións municipais das últimas do franquismo, que houve esa apertura de terces familiares para as eleccións a cortes,
e logo unhas eleccións municipais para cabezas de familia, eles optaron por presentarse, no ano 73, creo que foi, presentarse as eleccións municipais, facendo un trismo na estrutura do regime. E eran, digamos, bueno, resultante eran a xente que provía do Partido Comunista, dunha lógica garrochana, que seguían esta mesma idea que estaba dando resultados no ámbito sindical, pero que optaban xa por impulso ao ámbito político. Solo ocurrirá en Barcelona, en Cataluña, e de feito conseguirán algo moi curioso, que o concelleiro máis votado de toda Barcelona era un dirigente vecinal afiliado a Bandera Roja. O asunto era unha vía que puxo moito risco ás estruturas do régimen e permitiu. Mira, todo iso, neses anos 50, que se dan esos xeiro, a loita armada, a loita pacífica, había acción de Lenin sempre. Porque Lenin, en la enfermedade infantil del comunismo, deixou moi claro que a pureza ideolóxica levaba a outro lado. O sea, a búsqueda da pureza non buscaba a outro lado, non levaba a outro lado, ao contrario do que se pretendía, e que a ideoloxía ten que adaptarse á situación histórica de cada momento, e decía tamén que a teoría é gris, pero por non decir algo peor, pero, como aceiro, diría eu, pero a vida é como un árbol, vivo, e entón, en definitiva, se trata de aprender algo do que é o sectarismo, que nos impide cambiar a realidade e a búsqueda de pureza ideolóxica. É aprender que as organizacións políticas, neste caso, a esquerda, a marxista, etc., non poden ser un obxecto e as súas ideoloxías en sí mesmas, sino un medio para transformar unha realidade. En aprender que non se pode pôr a ideoloxía por riba das persoas. E aprender, en todo caso, que a historia, pois eso, ten un resultado que é o que é, que se perdeu a guerra civil e se perdeu a loita armada no monte. E entón, hai que cambiar radicalmente. E dentro do movimento comunista internacional, o que máis asumou son justamente as obras de Lenin contra as que Stalin non iba, porque Lenin foi, nese sentido, a pesar de máis que podan ter outro, un gran táctico, ¿no? E iso permitiu eso, e logo permitiu a transición, na medida que, unha vez que non conseguimos a caída da dictadura dende a rúa, poder negociar, e que o país, o Partido Comunista, xogara un papel importante, pois o cambio a unha democracia o máis clara posible, etc. E o Partido Comunista se fixo un interlocutor necesario, primeiro porque tiña hegemonía na oposición, e segundo porque tiña moi claro que non era que a loita pola democracia non debía ser unha loita, unha continuidade da guerra civil entre vencedores e vencidos. Pois a outra, xa che mencionei antes, pero se reconciliar significa equiparar as víctimas cos verdugos, nunha especie de perdón xeral. Mira, eso vos lo digo con toda sinceridade, neso non se pensaba. ¿Por que non se pensaba? Porque seguía habendo víctimas. Porque estás falando das víctimas da guerra civil, ¿verdad? Bueno, despois... Bueno, pero que no 56, cando se falle eso, siga habendo víctimas. E habrá mortos hasta Baena, Reboiras, Daniel e Amador, es decir, hasta os finais dos 70. Entón, cando... Eu sabéis que nos temas de memoria tamén traballo, desde o punto de vista da historiografía, etc. Pero así, se me pides testemunho, eu te digo con toda sinceridade que a víctima da guerra civil, pois non falábamos delas porque tiñamos víctimas todos os días. Tiñamos víctimas todos os días, non masivas como naquela época, pero e nos mismos podíamos ser froito da represión ao día seguinte. Entón, o que si había era solidaridade se morría ben. Solidaridade se prendían a alguén. Entendes o que digo? Solidaridade se metía un tiro a alguén. Ese é o que había. A solidaridade coas víctimas. No antifranquismo era solidaridade coas víctimas que xeneraba a dictadura en tempo real. Ese tema se empezou a plantear despois da transición a partir de Emilio Silva e a iniciativa da Asociación da Recuperación da Historia. Inmediatamente hasta Carrillo apoiou eso. Pero naquel momento non estaban en riba da mesa, entre outras cousas, ademais, porque non nos perdera a guerra civil, digo perdera porque non, eu nací moito despois,
perderan a Guerra Civil e non querían seguir no lodazal da Guerra Civil que tanta morte trouxo ao bando perdedor. Entón, nin non nos lo planteábamos. Non entraba nin na estrategia, nin no programa, nin no libro. Por culpa nosa? Non. Por culpa de que tiñamos que atender as víctimas que tiñamos cada día e que non y sabíamos que non se podía ceder á democracia pretendendo ganar a Guerra Civil que perdimos. Que foi a vitória da Guerra Civil o que trouxe como consecuencia a represión no primeiro franquismo. Digamos, un dos aspectos máis positivos despois da transición é que todo aquello que non se puido facer dende o movimento antifranquista se empezou a plantear e se pode facer a partir do 15M súas expresións políticas e hoxe en día. Mira, vos sois conscientes que o presente cambio pasado. A nosa preocupación pola Guerra Civil non era deles, polo que está dicindo. E incluso por algo que ten que ver non coa historia, nin coa teoría, nin coa filosofía, nin coa historiografía, sino por algo que creo que ten que ver hoxe, non? Que a emoción tamén forma parte do asunto. E tamén se integra no asunto. Hoxe que se fala tanto de feminizar a vida e o mundo, hai algo que ten que ver coas emocións, que tamén forma parte desa historia. E de como a abordamos. E daquilo que somos capaces de pensar, de decir, ou de calar. E, desde logo, na época na que nos está falando da testimonio de Carlos, aparte desa idea política de que había que superar a derrota, ¿no?, con acción política para o futuro, había outra cosa moi evidente que é puramente emocional. Si te preocupas de que non te torturen, ou de superar a tortura, como vas a estar pensando en aquel fusilado 40 anos antes? Eso non lo podemos permitir despois, que? Os netos. En democracia. Os netos. En democracia. E os netos, non os fillos. Non é o mismo os fillos que os netos. Non é o mismo a dictadura que a democracia. O presente cambia a forma e o interés que temos para o pasado. E o máis claro, é unha das grandes conclusións desta última vez. Unha cousa non invalida a outra. Como? Unha cousa non invalida a outra. A súa visión non invalida a nosa. Non, digo, o presente. Por iso. É que todo, claro. Mira, isto é un problema de maniqueo. Incluso non se falaba. Ele é unha fonte. Mira, non se falaba. A mí me apareceu un Kiko guerrilleiro. O guerrilleiro estuvo en Costa Cruz, non? Con isto non estuvo, hai 4 anos. Un guerrilleiro de Valdeorras, que era compañero meu no Comité Central, porque ele era o delegado no Comité Central da organización do PC en París. E eu o coñecía, pero non sabía que fora un guerrilleiro. Por que? Porque non é que estuvera perdido falar eso, que non se falaba. Porque nas reunións se falaba, pero se falaba. Dos movimentos sociais, da solidaridade, de las estrategias para derrocar a dictadura, e me quedo moi asombrado. Hasta o tema da tortura, como compañero Fernando Miramonte, de Ferrol, o leigo outro día no Correo Galego, que lle fixeron tamén o quirófano de Dalí. E me acabo de enterar agora, que non falábamos, porque éramos enormemente pragmáticos, ou se se diría activista, e estábamos ao que estábamos. Dedicábamos todo o noso tempo, aparte das cuestións organizativas, a activar os movimentos sociais para poder desembarazarnos da dictadura e pensábamos nos optimistas e históricos e logo acceder a un socialismo en democracia. E todo o feito de que non seades capaces de entendelo demostra un problema non só da dificultad da empatía, sino sobre todo un problema, como somos historiadores ou estudiantes de historia, un problema historiográfico severo. Moi severo, porque se non entendes o que fan os xeitos da historia, por iso é tan importante a historia oral e o testimonio oral. Porque todo isto eu supoño sobre o papel que eu poñerei sobre negros oral, pois eu mesmo, que falando aquí, me facéis preguntas e podo responder as preguntas que podan inquietar máis. Que son preguntas que, desde o meu punto de vista, son de incomprensión. E dun exceso de ideolización. Unha cousa, por iso eu, hoxe me gusta cando resume o sectarismo ideolóxico, digo, que hai un
despois dos homens, que este a ideoloxía despois da xente, non vale a ideoloxía se non sirve para entender a xente. Falando agora como historiadores, ou podemos decirlo dun enfoque historiográfico, se non vale para entender como persoas e coas súas contradiccións e coas súas motivacións aos suxeitos históricos. Bueno, creo que tengo que rematar. ¿No? Bueno, pues muchas gracias. Bueno, gracias a ti. Están xa na rede os apuntes que Javier e Adrián prepararon en papel de Reinos Hispánicos para os que teñen que presentarse ao exame do 26 de xuño. E outra cousa, tedes aquí o isto que lle podedes botar unha ollada e vos explico como funciona a carteira, como funciona a carteira de pasar a fronteira. De acordo. Pero tienes que ir por aquí. Tienes que ir por aquí porque tenemos que grabar unos cuantos segundos. Es un truco muy, muy, muy simple. Los pasos. Primero saca esto, sí. Saca las páginas y tal. A ver, os interesados na logística, sobre todo o colega risueño que é o que nos alegra a vida aquí. Fixadevos como se facía. Ahora xa non teño tanta habilidade. Ahora xa non te acordas como era. Sí. Fixadevos, eh? Mira. Fixadevos como funciona. Mira. Ah, sí. Esto se saca e fixadevos que estupendo isto para guardar o pasaporte ou notas que levaba para reunións. Entón cambiaba o carné de identidade polo pasaporte e ao revés, según entrara ou salira de España. E que eu saiba, había que preguntarlle a Domingo Malagón, isto nunca chegou a descubrirse. Que eu saiba, eh? Que eu saiba. Había outros... Esta era a carteira máis manexable que había. ¿Eh? Testimonio histórico, ¿de acuerdo? ¿Siempre salías por Hendaya? Por Irún y Hendaya, sí. Alguna vez por Barcelona, normalmente Irún y Hendaya y collíamos todo el tren que iba de Galicia hasta Irún. Y luego metíame en un lavabo y facía o cambio de un. Pero entonces tienes que levar un abridor. O abridor iba na carteira, pero non levantaba sospeitas. Porque, bueno, é un obxecto cotidiano. Pois eu que sei. Non podían sospeitar nada e desta maneira pasábamos desapercibido. Logo utilizábamos este pasaporte en Francia. Porque, claro, ali tamén estábamos ilegais. Bueno, pois nada máis. Espera un segundo que llevo a fotografía.